A seguinte parada déixanos no terreo do medo. O moucho xorde das tebras coma ser terrorífico. A moza que camiña soa, exposta ás ameazas dun mundo que a reclúe ao ámbito do fogar, estremécese diante da visión. Mais reponse e lanza o seu desafío ao paxaro nocturno. Sexas home ou sexas moucho, non che teño medo, moucho. Olalla Cociña, que aprendeu a falar cos mouchos e as curuxas para non terlles medo, glosa este cantar 16 ou 14, segundo a edición. Boa tarde. Eu falei cuns versos nos que non estaba o moucho, pero aparecéuseme a curuxa. Os versos eran: Arrepuiñadas todas as carnes se me puñeron e os cabelos no curuto fóronse erguendo direitos. Gotas de sudor corrían a fío polo meu peito e tembraba como tembran as augas cando fai vento, na pía da fonte nova, que sempre está revertendo. Sentada nun soportal, pide un cigarro para o medo. E está no alto a mesma curuxa que desnortada atravesou a avenida de Clara Campoamor. Con pánico sobrevoou os faros que relampan, contra o asfalto pensou morrer, pero á fin deuse agochado na barriga dunha árbore calquera. Quedan lonxe os ameneiros das brañas do Sar. Chora sen que se note. Resiste a noite urbana que a branquea de máis e permanece así, sen desatar os ollos nin a ira. Á porta da casa, a que pide, quere despistar o arrepío cun vicio pequeno. Dásme un cigarro? E apenas corre polos soportais, contáxiase certeira. Pregunta aos paseantes se a coñecen cando buscan no peto unha mota. E confeita con bile e todos os medos, os nomes, os apelidos, se separan a ver que pasa.